Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, niste espazo das madrugadas, teño o inmenso pracer de poñer voz a un delicioso poema da magnífica mestre da palabra Teresa Melo, coa que me honro compartir espazo tanto no grupo cultural Nós, a xente do redor, como en varias das colectáneas galaico-portuguesas que se veñen editando. Nesta ocasión, Teresa regálanos no número 20 da nosa revista o precioso poema Paixao é faca de dous gumes, que eu tentarei de poñer voz. Paixao é faca de dois gumes. Ámase como quen toca o abismo, con medo e con vontade. O amor é chama que beixa e fere, é mel e tempestade. Nos labios arde e que consola. Nos ollos brila o que devora. É doce o veneno, é cruel o perfume, é dor que floreste e consome a hora. Paixao é faca de dous gumes, que corta e cura en simultáneo. É ferida que pede un nome, é fogo que insiste no vento, e mesmo ardendo o peito quer, mesmo sabendo o preso a pagar, porque o amor, o amor, é morrer e resnacer o amar. Grazas, Teresa.